do millo de Matamá en Vigo, que se vai celebrar, porque está adiado, o sábado 17, claro, pola chuvia o que está caendo, Manolo. Terran sus bois, xa non podemos labrar, é un lío grande. Aí va, teñen unha morea de actividades, unha festa que comezou porque recuperastes un muiño, non? Sí, recuperamos un muiño que chamamos o muiño de Regueira. Ajá. E entón había que facer unha festa, sobre todo, para que os máis novos e a cativada soubese o que se facían os muiños antes. Foi o que fixemos a xente nova toda, que sepan que hai o muiño, e recuperamos todo, foi unha cousa moi bonita. O que pasa é que, claro, dános a veces un pouco de traballo, pero a xente nova pois, non entendía moito, porque moitos pensaban que en Vigo que só que había luces, non, hai moitas cousas nas parroquias, que hai que enseñalas, e aí está. Hai rural, hai aldea en Vigo. Hai aldea. Sí, señor. Claro que sí. O señor alcalde dice que non. Onde están eses bois? Son de algún veciño dali da aldea? Eses bois son de Cruzo, son do Sito. Son do Sito, que viu o ano pasado. Sí, xa estiveron aquí os bois. É verdad, sí, sí. Pois, quedou máis espectacular ese día, non? A saída dos bois. Sí. Entón, nós o que facemos pola mañán é labramos o campo e despois, entonces, pola tarde, gradan, abrimos unhas cavadelas co logón, que me chaman, e despois os nenos sementan todo o campo. Enches o campo de nenos a sementar. Collen, por exemplo, cada un seu millo e van botando... Manolo, cantos anos tes? Eu tiño 73. Que ben dobla, sí. Sí, dobla mellor que ti. Sí, señor, que impresionado. Van botando 4 millos en cada cova, non sabes? Van botando todo e enches o campo. Porque non se fai coa sementeira? No, porque a sementeira é máis moderna. Isto é máis antigua, entonces quedan máis bonito. Sí, señor. Pero era isto que se facía, que dabas así co talón e botabas os 3 grans, e tapabas? Había de moitas maneiras, había que non botaba... Eu de pequena botaba así. Sí, e había con un aspecto tamén. Tamén, que botas así... E despois viu, entonces, para adelantar máis, viu a sementadora. Entón, sementábase desa maneira, e era o que se facía así antigamente. E agora facémoslo así, os nenos todos, os nenos e maiores e para todos. Cativos, dixo, Nerea, ti gusta cheira ali a botar o millo? Sí, que vai. Feito, Nerea, iba agora encher de follato este colchón deste verde. É así? Sí. A ver como faz. A ver, tú de encher tamén ou non? Vale. A ver, veña, dous aí. Porque trátase tamén de que a xente entenda como se aproveitaba todo o millo. Iso. Sí, señor. Dicía antes Manolo que isto era cómodo, pero eu non vexo moi claro. Sí, que é moi cómodo, home. Como vai ser cómodo, Manolo? Sí. E os alérgicos aos ácaros e todo eso? Non é alérgico, non. Daquela non había, pero ora hai. Sí. Algo ruidoso serían estes colchós. E se é tan cómodo, por que non sigues dormindo nun destes, Manolo? Por que non me deixan? Home, non me deixan. Dormía. Pois, o 17 de maio xa víamos a espectacularidade dos bois facéndose traballo, a colaboración dos cativos, botando millo, que, por certo, tamén podese ver ese día, Manolo, como traballa o muiño precisamente con millo que se sementa o ano anterior, non? Sí, que o temos guardado para facer fariña, que facemos pan. Hai ali unhas señoras que nos fan pan. Esta fariña, Manolo? Sí, si fai algo, Evo, porque empezaron Manolo e Nerea a traballar e nos temos aquí. Esa é a fariña. Fariña de trigo, non? No, fariña de millo. Ai, fariña... Oi, o mío que nos pose... Pero como vai ser de trigo se nós temos millo solo, que trigo non temos? Efectivamente. Estás atenta, Eva. Estás moi atenta. Isto como sabes que está o colchón xa, que está listo? Bueno, a ter unha altura se lle chega ben. A ter unha altura, que vai collendo unha altura. Ou se non, cando rematan as follas xa. Si vai collendo unha altura que se vai moi bonita, home. Isto duraba todo o ano ou cambiabas as follas? Pois así unha lavada, daballe unha lavada na mitad do ano. Estabas a sacar o follaco, e daballe unha lavada, e o cambio de estación, a mellor. E despois, cando se había o millo novo, é cando se volvía a botarlle o follaco novo. Isto sería o colchón, aí está. Sí, señor. Teríalle que dar a volta, non? Porque senón iso pica. Ou non? No, isto aquí tiña como un lazo aquí, que eu non podía poñer. Sí, isto quedaba así. Isto era moi bonito, home. Era precioso. Entonces, ese é o colchón poneno po Martiño. Ai, para de Raquel Atane. É po Martiño, claro. É máis a cuna, non miras que cuna máis bonita. Esta cuna debe ter 150 anos, polo menos. De quen era? Pois, portanto, non che podo dicir agora. De alguén da aldea? Sí. Pero que antes dixemos que lle traíades unha sorpresa para Raquel Atanes, pero ademais o colchón e o berce tamén. Bueno, pois o berce tamén é o colchón e todo. pregunto, Sí, deixámolle todo.
A todo. Sí, sámillo todo, pero ten que vir ela a buscarlo Claro, aquí, tremendo. porque senón non facemos nada. ¿Dónde está Tanis? Ten que vir ver isto. Pero que esto... Raquel. ¿Está Raquel por ahí? Está preparada. Raquel, ven aquí. A ver, que a entro. ver. No, estamos alucinando agora mesmo. Pero que me Que dis? che explique Manolo Inerea. Che explique. Isto é un berce para un meniño, claro, entendo, Claro, non? E ti que tes dentro? Pois sí, atando Martiño. cabos, pero que isto é un agasallo para mí, Manolo. Iso é para ti. Non me digas. Sí, sí. Ai, por sí, favor, sí. pois espera que che vou dar un bicazo e un aplauso, Un aplauso, por favor. É tremendo. Moitísimas gracias. Vaya, Nerea. Pero mira que cousa bonita, como os de antes, claro, era onde poñían os meniños. Claro, onde Hai poñan os anos. niños aí é moi bonita. Faltan as barandillas que non as teño, ten rodes e ten Pero isto é todo. unha xoia absoluta, Está eh? increíble. Claro que é. Wow. Pois non teño palabras, Manolo, moitísimas grazas, eh? O que non Moi tes ben. Que sitio no maravilla. coche para levarlo. Isto desmontase e No, volvese a que se montar. desmonta, Claro que desmóntase sí, moi hombre. bonita. Manolo que lle faltan as barandillas, pero... Non pasa nada, pero, diso xa non pero, se bueno, ocupamos. pero iso poñémoslle. Agora, en serio, pareceme unha xoia. No, isto é sí, claro. Para lembrar, ademais, como vivían antes, como vivían os nosos ancestros, pareceme super importante Claro. toda esta festa que organizades, sobre todo, para que os cativos e os mozos coñezan un poquinho máis da nosa historia. É un agasallo preciosísimo. Así que moitísimas grazas, sí, Moi señor. Maravilla. ben, pois mira, eu agora pois doulle as gracias a todos os veciños, viño do nombre do colectivo da Mala Herba, e doulle gracias a todos os veciños que nos axudan, que veñen á festa, e todo o mundo. E se que terminamos, doulle un biquiños que nos faltan. Pois tamén, Bravo, que nos bravo. acordamos sempre Qué de bonito. Doulle un para todos. biquiño. Sí, señor. Moitísimas grazas, Manolo Nerea, con ese sentido tamén homenaxe para os veciños que faltan. todos. Recorden, o 17 de maio en Matamá, en Vigo, volven atrás do tempo para darlle importancia, para recordar de onde vimos, ao fin e ao cabo, de todos estes traballos. Moitas grazas, Manolo. Moi ben.